non sei se queredes facer algunha pregunta. O que nos contou Ana foi enormemente emocionante. O que nos contou Iago fai incluso persoas como a min optimistas poñerse os pelos de punta, pero hai camiño. Non sei se alguén quere comentar algo. Sí. Bueno, primeiro, anoraboa a Ana polo relato, pareceume bestial, e creo que, bueno, debería de facerse unha divulgación desa situación real nos colexios do rural, sobre todo, supoño, para que, bueno, pues, nos nenos que hoxe están empezando a primaria ou xa empezando a secundaria, pois medre ese sentimento, non? Porque creo que teñen case todo en contra e exemplos como a ti pois poden pois de cada 10, se 3 cambian, pois sería importante. E despois a Iago, bueno, eu son de Sada, que, bueno, pois non sei se é como Malpica, pero case. Foi unha auténtica loucura nos anos 80, 90, 2000, basicamente polo a idea que tiña o Concello, obviamente, pero tamén pola idea que tiñan os propios sadenses do que podía ser ou deixar de ser o seu pobo, non? E cando chega xente nova e di, que bonito é Sada, claro, os que somos de Sada tal, calamos, porque se te pos mirando ao mar, pois é bonito. Se te pos mirando ao pobo, miña nai, que é a pequena dunha familia de 10 irmáns de pesca, de cerco e tal, sempre que sae de Sada e volve e entra por... Ahora se entra menos, pero bueno, nos de Sada solemos entrar cando volvemos de Madrid ou tal, entra por Corbeiroa, por Gandarío e Bergondo. Desde aí, cando a primeira impacto que ten outra vez, ainda que faga 7 días que se foi, é tristeza, porque cando entra, pois ese non é o meu pobo, non? Pero ti que agora sígote moito en Twitter e, bueno, de sempre un pouco a tal, pero que agora estás no Concello de Santiago, existe unha idea de urbanismo galego para todo o territorio agora mesmo, porque, claro, cando vemos sitios illados, non? Que sí que se fixeron as cousas ben, ou se están facendo, pero, por exemplo, Oleiros, que era sempre... Ahora ves cousas en Oleiros que son terribles. O sea, eu invito-vos a que vaya pola carreteira, pola estrada tradicional de ir de Coruña a Sada polo Oleiros Centro, cando chegas arriba, un pouco antes do Mercadona, que estaba en Baola aí, que está aí, que vexades unha casa que se está facendo xusto á beira da estrada, no medio de outras dúas, e que tapa directamente outra que está detrás, e que ese era un terreo ata hai pouco, había aí campo. O sea, entón, hai unha idea ou seguimos destruindo baixo o amparo da Xunta de Galicia casi todo? Bueno, a ver, por un lado, nunca houbo tantos instrumentos dirixidos a protexer o territorio como os que temos agora, instrumentos legais, quero dicir, non? Temos directrices de ordenación do territorio, plan de ordenación do litoral, plan básico autonómico, directrices de paisaxe, estrategias varias. Todo iso son instrumentos, digamos, normativos que hai, non? Normativos ou estratégicos. Cal é o problema? Que, primeiro, que hai moitos municipios, dos 313 que hai moitos municipios que non teñen planeamento, que non teñen plan xeral. E os que teñen, na súa inmensa maioría, incluído de Santiago, que é de 2008, é moi expansivo. Son
son plans xerais feitos cunhas previsións de crecemento demográfico absolutamente delirantes, non? Entón, ese planeamento urbanístico, no seu momento aprobado, prevé unha serie de ámbitos urbanizables que en moitísimos casos non son necesarios en absoluto dada a realidade demográfica, pero que se alguén o quere desenvolver, pode desenvolverlo, porque o plan ten esa previsión, non? Entón, que teríamos que facer? Modificar os plans, modificar os municipios que non teñen, facer plans xerais ou facer plans básicos, que é unha figura que se creou hai pouco, para simplificar un pouco, non? Facer planeamento, redactar planeamento, e os que temos planeamento, revisar o planeamento, aprobar novos instrumentos de planeamento adaptados a ese objetivo de consumo cero do solo para 2050. Que pasa? Que facer un plan xeral é un proceso complicado. E revisar un plan xeral é un proceso complicado, técnicamente e sobre todo políticamente. Tens que ter unha maioría, un proceso que non é fácil, non? Entón, hai moitos municipios con maioría, que gobernan con maioría absoluta que non teñen plan xeral. Non digamos os municipios onde se goberna sin maioría absoluta, non? Entón, o problema está no planeamento e a solución, eu estou absolutamente convencido, tamén é certo que eu son arquitecto urbanista, entón tamén un pouco como que creo no meu, non? Pero eu creo que a solución podería vir a través do planeamento, de instrumentos de planeamento que realmente se axusten á realidade demográfica e que prevean a construción necesaria para atender as necesidades habitacionais da xente que realmente queira vivir ali. Pero eu coñezo casos, que non vou mencionar, de concellos galegos que veñen perdendo a poboación e que teñen unha cantidad de terreo urbanizable no seu planeamento que é absolutamente surrealista, non? E despois tamén é certo que pode ser un pouco difícil encaixar a realidade híbrida galega en catro clases de solo, porque hai cousas que efectivamente, como vimos, nin é núcleo rural, nin é urbano, nin ten que ser urbanizable, e pode ser rústico, pero é certo que o rústico cada vez ten menos protección, porque a lei do solo prevé unha cantidade de usos posibles en solo rústico, que por moito que lle poñan de protección de forestal, significa que ten que ter informe sectorial correspondente, pero non significa que non se poida facer aí moita cousa. Entón, eu creo que o que temos é iso, ir a consumo cero de solo, ir a conter a expansión urbana, fomentar a rehabilitación, a recuperación do que xa existe, porque temos un número importante. Mira, por exemplo, en Santiago de Compostela temos 56.000 vivendas, de acordo co INE, e temos unha poboación real estimada de 115.000, o sea que tocamos a 2 persoas por vivenda, non está mal. Si conseguísemos un uso eficiente do parque residencial que xa existe en Santiago, falo de eso porque é o que máis coñezo, pero en Galiza en xeral, pois igual non facía falta expandir moito máis a pegada urbana, non? Ben, pois creo que conta agradecer a Ana e a Iago e pensar un pouco en esperanza, porque como dixo Ana, esa frase tan bonita, que quere ser unha antepasada para a súa filla para ese tipo de proxectos, e agora imos oír a música.